O Concello de Carballeda de Avia celebrou a terceira edición da súa festa Serán entre Viñas este pasado sábado. Esta iniciativa naceu 3 anos atrás como xeito de promover e conservar a cultura tradicional a través da pandeireta. Todos os alumnos que durante o ano ensaiaron e practicaron puideron desfrutar dunha xornada na que amosar todo o aprendido. Tamén favorece o intercambio con outros lugares e outros músicos. Neste evento houbo moita música tradicional, pinchos e bebidas e remataron cunha gran foliada, nunha noite que se prestaba para elo. Tanto agrupacións como músicos particulares quixeron desfrutar do día e tamén moitos veciños animados pola festa. Pois empezamos fai 3 anos, este é o terceiro serán que se fai en Carballeda, é a segunda vez que se fai aquí nesta pista tan guai que as vistas que están entre as viñas, por eso serán entre viñas, e as vistas todas cara ao Ribeiro, que é maravilloso. E todo xurde porque desde o meu traballo, eu traballo no propio Concello, organizo actividades e unha delas é manter e promover a cultura tradicional desde a pandeireta, non? Entón, un pouco todo o que se traballa durante o ano, que vexan as propias alumnas e alumnos a finalidade de poder ter un obxectivo, non, final das propias clases, que sexa organizando un serán e que elas vayan a outros seráns de outros concellos ou de outros lados. E isto que xorde, que fai que veña, pois se promova a xente, a verdad que é o terceiro ano, ainda somos moi pequerrechos, como quen di, pero cada vez ten máis acollida, veñen máis grupos, e a verdad que é unha noite preciosa para poder disfrutar, e o sitio tamén.